Buster tamén, sempre andan con leas. Máis toliños que os animaliños non hai. Deles vas te enamoras, son os animaliños. Cegada pola luz. Non o podo crer, é alucinante, que emoción, e ímolo poder ver hoxe. Así como volo conto, e chámanlle cometa rizado. Verémolo dentro de 2 horas. Teño que estar mirando para arriba seguido porque me estou mareando. Pois sigue mareándote, a ver se ao final caerás no lume, saco de hamburguesas. E que tal se fago eu contigo un espeto de gata, bola de pelo revirada? Ai, sí, ti e Parade, parade, parade de pelexar e gozade desta noite marabillosa. Da natureza, deste ceo tan fermoso, das estrelas e do luar suave que nos envolve, do lume, compartido todo cos meus mellores amigos, do aire fresco. Ei, pero Dumpster, como se che ocorreu facer iso? Perdón, eh? Foi dos mellores, meu, que potencia. Ai, debíamos ir aquendando e contando todos un conto ata que esa especie de candelabro cósmico se acenda. Sí! Cando eu era un pitiño recordo De que feito, empezo eu se non che importa, Drumstick. Vale, raíña da beleza, aínda que seguro que es igual de mala. A ver, por onde empezo? Penso que polo meu tataratío Angus foi campión nacional dos bois, sabíades? Sí, e tivo 832 fillos e foron todos campións nacionais tamén. E acabaron polo país adiante, non sendo o fillo número 88 o mis tío Andy. Pero era das femias da familia das que vos quería falar en realidade. Eran todas extremadamente fermosas. E miña nai e tamén de Dumpster era tan guapa. Tiña un pelo que era pra morrer do bonito que era. Ah? Ah! Buster, pra min que o cometa ese xa chegou. Dougie, Poppet, é que non me estades oindo? Non podo ver nada, é moi brillante. Ah! Que está pasando? Oh, está todo así quentiño e borroso e noto un formigo por todo. Vós tamén o notades? É asombroso. Oh, que mal, adormecín e non vin o cometa rizado. Oh, vai, home, que que mágoa. pena. E que é o que fai Mulo aí deitado? Eh. Mirade, é sen manta nin nada. Unha auténtica muller salvaxe. Mola. Pero aínda está viva, irmá. Mulu, Mulu, encóntraste ben? Oh, por favor, esperta, irmá. Prométoche que non volvo coller os teus produtos de beleza nunca máis. Dixeches produtos de beleza, Cremas meu. faciais, Estrela, son boísimas. Deixan a pel suave e os labios e mais o fociño tamén quedan con bo sabor. Os meus que, Dumpster? Nada, orellas grandes, estaba falando da túa beleza natural. Que fas aquí no medio do prado? Ningún de vós viu a luz brillante, ese cometa do pelo rizo ou como sexa, que pasada! Non. Non. Chegou e unha luz brillante levantoume no aire, pero xa non recordo máis nada. O que me parece a min é que respiraches demasiado fume da fogueira. Ai, que cousa máis rara. Estará inventando. Ai, oh, a ver, agora, aquí, oh, aí, hoxe grande, arrepiante, buah, alucinante. Sóltao dunha vez, paxaro atordado. A ver, vin cousas moi raras na leira do millo, cousas moi raras, cousas inexplicables. Sí, irmá, é alucinante. Que pasada, oíra falar deles, pero nunca os vira. Círculos nos cultivos aquí no rancho Dude. Pra min que aquí a vaca nos quere enganar ben enganados. Moito traballaches de noite, raíña da beleza. Que é iso? E que quere dicir? Rexistráronse por primeira vez no 1890 en Inglaterra e unhas 10.000 formacións despois os círculos convertéronse en fractais matemáticos complexos. ¡Ah! O que? Ala, xa está, caso pechado. A raíña da beleza sabe o que son porque foi ela quen os fixo, parvos. Eu non fixen os círculos nos cultivos. Debeu de ser o cometa rizado ou a luz brillante ou algo así. A min gústanme moito. Non sabía que tiñas tanto talento, Mulu. Non o teño. Que creatividade, como unha obra de arte. E vindo dunha simple vaca. Unha simple vaca? Ai! Sí, foi o que dixen. Non sei por que me dá que aquí está pasando algo moi raro. Encóntraste ben, compañeira? Igual debías descansar un pouco. Tiveches unha noite moi movida. É que é todo un pouco raro, sabías, Fris? Ah, senta aquí, anda. Parece que levas todo o peso do mundo riba dos ombros. Iso sería en termos simples e quilogramos uns 5,9742 multiplicado por 10 elevado a 24, o que en termos de Fris vén sendo unha morea de ceros. Agora en libras Anda, estaríamos para aí, falando. cariño. Onde aprendiches todo iso, mulo? Non o sei. Ai, penso que necesito dar un paseo e tomar un pouco o aire. Sí, aí vai. Hola, irmá. A que andades? Aquí, exercendo do mellor lanzador de béisbol do mundo. Iso non é exacto. O xogador Nolan Ryan fíxose coa marca mundial ao eliminar a 5714 batedores e entrou no Salón da Fama do Béisbol no 1999. Así que non pode ser ti, Dámster, xa ves. Ei! Pero ti que falas, Mulo? Ata logo, rapaces. Ala! Mulo é unha auténtica enciclopedia, Dámster. Debiámola apuntar en todos os concursos de preguntas da tele e da radio. Podemos gañar unha chea de cousas. Oh, hola, Mulu. Teño un artefacto para estudar os círculos dos cultivos, un analizador de campos electromagnéticos, pero non dou entendido ás instruccións. Están en chinés. Chin do xiun tua chao chao mia chon xun fun che hao sua xitón. E iso que é, Mulu? Para evitar mancarse coa utilización, lea estas instruccións atentamente. En que máis idiomas es capaz de falar? Ruso, alemán, suajili, latín e australiano. Australiano. Xa sabes, como o inglés, pero sen acabar de pronunciar as palabras. <laughs> Non tiña nin idea de que eras tan lista, Mulu. Nin eu tampouco, Buster. Non sei o que me pasou. Creo que vou ir falar con Drumstick. Que tal, Mulo? Xa estás mellor despois do teu encontro? Que queres dicir co de encontro, Drumstick? Ti víchelo ou que? Non, non o vin. Xa non sei no que creo. É que ti tampouco me crees, Drumstick. Muller, a ver, xa sabes que. Ai, Deus santo! Ninguén me cree aquí. Como que a ópera é unha estupidez? A min parécenme todas iguais, Guili. Cantantes moi gordos falando nun idioma raro e que non acaban nunca. Por que non lle podes dar unha oportunidade á ópera? De que ópera falades exactamente? Dun clásico, a frauta máxica. Ah, sí, unha obra de Wolfgang Amadeus Mozart. A Tamino, un aposto príncipe exipcio, sálvano dunha serpe monstruosa as tres damas da raíña. E el promete rescatar a súa filla, a fermosa Pamina da que está namorado. Recibe o agasallo dunha frauta máxica que ten a capacidade de pedir axuda nos casos de perigo. Precisement. Vaia, amiga, é impresionante. E que romántico. Se Mulu é miña irmá, daquela eu tamén podo chegar a ser tan listo. Non é que sexa lista, é que é un xenio. Por que mirades todos pra min desa maneira? A vos que vos pasa, rapaces? Non son ningún animal raro, son Mulu! Xa emprendín o camiño, xa emprendín o camiño, xa emprendín o camiño, xa emprendín o camiño, xa emprendín o camiño. Tranquila, Pétalo, hei de chegar cando chegue. Ah, pra onde me ides levar? Vou ir canda vós. Vouvos botar de menos, animaliños. Pero como que peso demasiado? Vouche dar eu pesar demasiado. Dálle potencia máxima. Ai. Ah! Kikirí! Que era o que viña despois do ri? Ah, xa sei, espertade todos de contada e subide cara ao outeiro. A vaca caeu outra vez. Alerta vaca! Alerta vaca! Alerta vaca! Ai, mamá volve estar aquí fora. Pra min que a raíña do drama o que quere é chamar a atención. Deixádelle aire, apartade. Eu sei de primeiros auxilios, deixádeme. Faille bo cafociño, Duki, é unha urxencia. Ai, que noxo encher a boca de baba de vaca. Parece que reacciona. Que conste que estaba preparado para soprar nesas ventas grandes que ten. Pero que é o que che pasa, Mulo? Estás facendo cousas moi raras. A luz que vira regresou, Buster, e estiveron falando comigo. Con quen estiveches falando? Cuns extraterrestres pequenos e verdes queríanme levar pra a galaxia. Houston, temos un problema cerebral. Voulle facer un tac. <laughs> Confirmado, ten a cabeza chea de batido de leite. Extraterrestres pequenos e verdes. Estaban detrás do cometa rizado e viñéronlle botar un ollo á Terra. Usaron o meu corpo como vehículo para investigar. Botaron unha ollada, viron moitas cousas raras e decidiron non quedar. Mola. Debeu coller a enfermidade das vacas tolas. <laughs> Podería ser certo porque Mulu comportouse dunha maneira moi rara estes últimos días. Esa intelixencia é inexplicable. É certo, rapaces, é todo verdade. É certo, rapaces, é todo verdade. Eh, rapaces, vide ver isto. Hai máis círculos. Oh, vistes iso? Non é cousa de crer. Ei, Mulu! Roda acábame de dar todas estas cartas que chegaron pra ti dos concursos da radio e da televisión de todo o país. Queren todos que sexas concursante. ¿Ah? Pódocho explicar.